Novo mes e nova listaxe. O Corte a finais de marzo sube ata as 171 suscripcións e entran en lista 15 novas canles. Polo cal, saen de lista MB Amal Podcast, Avale Bo, Mira quen fala galego, Carlos Callón, Nurias Pasandín, Xavier Jácome, Sociedade Antropolóxica de Galicia, Anxo Sánchez, Cousas Rarismas, O Jato Cósmico, Cousas, Tradigaita, Nubes Baixo Ti, Brais Doval e Telejaita. E agora sí, comezamos a lista. 50. Cuando 49. Dado Santiago. Nel, a premisa cómica, o que fai graza. 48. 47. Polvorón de polvo, ¿eh? ¡Ay, la madre que lo parió! 46. Vento que arrasa. 45. Parece ser que mataron a alguien que está aquí a la televisión cubriendo a noticia. 44. Anima sagrada non é para menos. Acabo de meter Soto para o Compostela. 43. Pois agora imos cortar un pouco o xamón. Canto xamón? 42. Os vellos poderán voltar ás obras a supervisar e dar a súa valiosa opinión. 41. Buenas, Eulogio. Sin entrada. Más pelis, porque levamos 20 minutos con unha peli que ademais, bueno, para mí non o merece. Dos. 40. Hola, camaradas. O armario no que me criei eu non tiña un trivial feminista, polo tanto eu non tiña referencias de persoa. 39. Perdino mirando a forma de adiantar a Guardia Civil sin que me desen o alto. 38. Punto álxido desta banda sonora tamén moi bailable, que tiña un difícil recto para manter un... 37. Narrador, dramaturgo, ensaísta, debuxante e político rianxeiro. 36. Hai unhas fotos de nana de viaxe coa miña familia por Barcelona nas que saen todas chorando por el con vestido. 35. Se queres comezar ese reto que son os 21 días co galego e quero vos animar. 34. Pero esta vez non estamos solos, temos por aquí a... Ana, que é Lady Avellana. 33. Eu mataría. 32. Hola, blogueira, youtuber, piloto de rallies, mecánica de... 31. En unha parte das instalacións que ten agora mesmo o terreo novo que mercamos en Arzúa. Posible entrada. Bueno. Como xa sabes, encanta, por certo, encántame a mochila que tens detrás, eh. 30. Claro, porque eu falo galego de Cabo Verde, entón a xente... Fala en español de Pontevedra. Más cosas de la que estaba de todos ahí diciendo ¡Canda Balba, Chuso! ¡Bienvenido a Chuso! Ahí está. Mira, ¿qué más le mola a Carlitos? Claro que sí. Mola yo cricket, Camariñas mola yo gusta tenis. Camariñas gusta yo también. 27. Wanna live good, claro. 26. Esta auga está neste penedo que é coñecido co nome do Tarangaño. 25. Hola, moi boas. Pensaba que isto se iba a alongar moito máis no tempo, pero se ve que no. Isto, sobre todo, grazas a unha persoa... 24. E donde ataban os transatlánticos cando viñan, agora xa non veñen moitos... 23. Así que xa sabedes, nos estiverán nas vosas praias de referencia. 22. E tú sería unha catombe que non o fixera, e despois está a cousa moi igualada. En dous puntos vemos que está o resto de equipos. 21. Nada, pouco a pouco. Fixen esta, que vos acabo de ensinar, e esta outra. Posible entrar. Vamos a traer os que máis tempo leva no mundo do podcast e da radio en plan. Xa. 20. Coñécelas todas. Si, sí. Cantaste. 19. Coisa eres. Non sabes valorar a comida, ni sabes valorar as cousas. Ti aínda has de comer. 18. Dios, isto daría para outro directo, eh. 17. Que fago punto do que salen as camisolas do Brodeiro de Costura Sallans. 16. La imposición del gallego en Galicia. Oxalá, pero non. 15. Aquí somos enteiros, Albertiño, enteiros, non partidos, mire. 14. Hola a todos, estamos aquí nun novo capítulo de Ensinando Lugo, hoxe xa cun ambiente máis alegre. 13. Eu quero que haxa máis representación trans, decidín facela por mí mesmo e publicar este libro. 12. Confiamos, confiamos. Bueno, Marta, no somos mártires. No sé cómo decir. 11. ¿Qué? ¿Qué vos pasa de esa economía sumergida? Sí,
Posible encanto. En plan, esta canle que a Lobeira. Pero eu considero que a labor da Lobeira é moi importante esa canle. Ventanilla non lle chejas. Saca o corpo pola ventanilla e non lle chejas. Abre a porta e... No ve. Me en Bonaval para preguntar que superpoder terían. Dentro, intro. Oito. Un ano despois, volven con forza para revisionar a música tradicional nesta homenaxe a Moxenas. Sete. Benvidos un día máis ao Galego Mola. Hoxe imos coñecer o faro de Cabo Vilán. Seis. Tende cuidado, non vos queimedes e, se acaso, pedide axuda a un adulto. Posible encargo. Bueno, como vistes, pola comodidade de un, en lugar de levar a cabo un tránsito. Cinco. Onde se erixe o concello. Construción de referencia do barroco civil galego. Nietzsche é un xeito de decir as cousas repetido hasta a saciedade que se converte nun estamento popular. Tres. O salsa gaucha, o mellor aí sí que vos sona máis. Son dúas rapazas que o están petando. E o número un, Imos facer un breve tutorial desta volta para tocar. Isto foi todo por hoxe. Lembra que partillando este vídeo nas túas redes das visibilidade a 55 canles. Atento, porque nuns días haberá novidades coas listas. Vémonos noutra e apertas.